A publicación presentada polo BNG recolle moitas das denuncias realizadas ao longo destes 2 anos en relación ás políticas promovidas polo Executivo local. Fan unha comparativa coa situación do Concello cando gobernaba o BNG en temas tan relevantes como a recollida de lixo, as calificacións urbanísticas ou as políticas de promoción do emprego. O que fai, sobre todo, é unha comparativa das formas de gobernar, non? O boiro do Partido Popular, un boiro de abandono e improvisación, e pola contra, un boiro no que temos, ademais, a realidade a comparativa é real porque temos aínda moi referente de cando o BNG estaba no goberno, como estaba Boiro, que proxectos tiña para Boiro, un Boiro pensado para toda a veciñanza, con servicios, con recursos, con un rural con centros sociales adecuados e na que a xente pudera participar. E entón pódese ver todo ese contraste dun goberno do PP co goberno do BNG. Aproveitando ademais o inicio das festas de Boiro, os nacionalistas criticaron que un ano máis se repita o mesmo formato das celebracións. Pola contra, reclaman a recuperación da Mostra das Culturas e o carácter tradicional que facía destas festas de Boiro un referente en toda a comarca. O tema que recolle o folleto, ademais que hoxe coincide, non? Que está de actualidade, que hoxe comenzan as festas de Boiro, e é a diferencia tamén das festas que queremos no BNG e que demandan ademais moitos veciños sempre que chegan estas datas. Cada mes de xullo, cando van a vir as festas de Boiro, siguen nos pedindo que recuperemos ou que Boiro, que se notan falta esas festas que había co BNG, unhas festas diversas, unhas festas galegas, unhas festas que tiñan unha mostra das culturas, e a veciñanza demanda iso porque se bota de menos.